A festa da pataca que se celebrou durante a pasada fin de semana en Vilar de Barrio foi un éxito de público. O sábado e o domingo acompañou o bo tempo. Na primeira xornada tiveron lugar unhas conferencias que falaban da situación do sector pataqueiro, unha delas sobre o cultivo ecolóxico deste produto. Falamos con David Fernández e Óscar Ribeiro, partícipes deste coloquio. É un proxecto de mellorar a biodiversidade do solo a vez que se melloran as producións agrarias. Presentaremos resultados preliminares no mes de decembro, que convidamos a todos os agricultores da comarca. Vamos a presentar resultados sobre estas prácticas e tamén vamos a animar os agricultores que aquelas que nos funcionaron a nós nos nosos ensaios de campo, que as proben nas súas parcelas para ver se funcionan a unha escala maior. Eu creo que nas festas hai lugar para todo, para aprender, para compartir experiencias e para disfrutar. Levo desde o 2009, empecé con unha hectárea e media ou así, e dificultades, ir conseguindo fincas. Despois telas 2 anos en período de conversión lle chaman, que é non cultivar nada nelas, nin utilizar, insecticidas, nin ilas preparando para o tema de cultivo ecolóxico. No tema de abonado utilizo abonos verdes, esterco de explotacións de semi-extensivo que hai ali pola zona, e utilizamos moito abonos foliares, a bases de algas e bioestimulantes para ter as plantas fuertes e que non collen enfermedades nin teñan problemas. Esta actividade contou co apoio e implicación do Centro Agrogandeiro do Oinorde. Servando Álvarez é o seu director técnico e explica a importancia de concienciar os gandeiros nunha agricultura sostible. Donde hai que empezar a facer divulgación, donde máis que facer divulgación, donde hai que empezar a remarcar certos tipos de conceptos que moven hoxe a produción da patata. Hai que vir a estas zonas da produción para que os principales actores, os agricultores, os produtores, medianos, pequenos e grandes, sepan por un lado os avances que se están facendo no cultivo da patata e por outro lado que tamén se den conta de que hai métodos novos, hai métodos modernos, hai métodos cada vez máis innovadores para a produción de patata, pero que teñen todos en común deixar claro que a produción de patata non ten que ir ligada co dano ou cun posible dano ao medio ambiente. A patata de Vilar de Barrio é moi boa, a patata da Limia é moi boa e a patata de Galicia é a mellor do mundo. Tamén gozou da presenza de numeroso público a cea popular do sábado pola noite cun menú que incluíu empanada de patacas e ovos con pan e patacas. Ademais da venda e exposición do produto, desenvolvéronse concursos ao redor da pataca que implicaron a maiores e cativos. A actividade que espertou máis curiosidade foi a exposición do gando o domingo pola mañá, con 3 xugadas de vacas chegadas desde Maceda e Castro Caldelas e gando procedente do Macizo e da Limia. Representantes políticos das institucións galegas e dos concellos da comarca apoiaron a festa coa súa presenza na inauguración do domingo pola mañá, na que tamén estivo presente o alcalde da localidade coruñesa de Coristanco, outra zona consona pola calidade das súas patacas. Manuel Conde, alcalde de Vilar de Barrio, fai unha valoración do desenvolvemento do evento. O apoio institucional plasmouse na masiva afluencia dos alcaldes e alcaldesas que se convidaron e que asistiron a súa presencia. Valoramos moi positivamente a presencia dun representante da Xunta de Galicia e da Diputación. Ao mesmo tempo, temos que pôr en valor que a outra comarca galega que celebra a Festa da Pataca, que é Coristanco, pois aquí había unha nutrida representación encabezada por o seu alcalde. Estamos moi orgullosos que Vilar de Barrio fora o epicentro da comarca da Limia, pondo en valor a pataca, que é o produto estrela da comarca da Limia.